Nesta nova entrega seguimos dedicándoa á figura de Antonio Fraguas, polo Día das Letras Galegas. Nesta ocasión traemos dúas obras, unha é unha reedición e outra pois son dúas obriñas pequenas nunha, por decirlo de algún xeito. Imos explicando. Vale, pois empezamos polo pequeno. Empezamos polo pequeno, que Do Tempo e dos Astros, de Antonio Fraguas, na Biblioteca Antonio Fraguas, que está sacando a Editorial Galaxia, bueno, en distintos formatos, pero chama ya todo a Biblioteca Antonio Fraguas. Uh-huh. Pois Do Tempo e dos Astros está formada por dous textos. Un é Ocultos Mortos, que foi unha conferencia que pronunciou no Ateneo de Vigo no 1931, e outro é Preocupación polo Tempo e os Astros na Crenza Popular, que aparece no Boletín Ourense de 1975. Entón, son cousas como moi específicas, non? Non específicas, pero tamén moi interesantes, que se nos achegan tamén un pouco á superstición. Claro, e como son dous textiños así pequenos, pois, xa ves que tamén, cando estaba mirando, vamos a decirlo, porque isto é bastante En lebranza de Xesús Ferro Couselo, compañeiro, amigo, e rexo mestre no amor á terra. Vai dedicado, creo que, o primeiro de les preocupación polo tempo e os astros na crenza popular. Pois, isto lese rapidiño. E, ademais, son curiosos, son curiosidades, temos falado, que Fraguas, a verdade, que investigou un pouco de todo. De todo. Antropoloxía, costumes, bueno, moitas cousas. Veñen incluso algunhas cantigas, non? Uh-huh. Que facemos que do populares sobre... Sí, relacionadas co tema. E podemos enganchar xa con este logo, porque pues como enganchamos das cantigas, traemos un de cantigas. A reedición é o Cantigueiro de Cotobade, que o que fixo, bueno, ele empezou desde moi novo en Pontevedra a recopilar cantigas desa zona, e este Cantigueiro de Cotobade foi publicado por primeira vez no 1985. Cando, bueno, coincidindo coa entrega do Premio Trasalba da Fundación Otero Pedrallo, non? Neste caso, esta reedición que se fai agora, xa ves, unha edición moito máis cuidada, trae a maiores tamén un CD na que o grupo Hora da Ladou pois canta 13, digamos que interpreta 13 destas cantigas con distinta música, porque eles o que din é que fan, bueno, distintas músicas para diferenciar incluso as propias cantigas, as zonas, os temas e todo, pero, bueno, realmente o interesante é que se reedite este Cantigueiro sí, de Cotobade, que di que simplemente unha contribución ao cancioneiro popular galego, ¿no? Que pero que claro, específico desta zona, e para que non se perda, que podamos telo registrado. Que e podamos, cantigas, sí, son moitas, moi interesantes, e sobre todo eso, que tamén podamos escoitalas Hora da Ladou. Hora da Ladou é o grupo, sí. Que son Sonsoles Penadique e Carlos Quintá. Pois, mira, creo que este é, vamos a ver, de todos diferente, né? O máis diferente de todos, porque temos moitos de historia, de historia no da vida del, algunhas obras pequeniñas, de feito en outro espacio vamos a falar de outros libros máis consistentes, e que realmente están, digamos, empezando agora a reeditar. A verdade que as cousas que había estaban prácticamente esgotadas todas, uh-huh. Entón, bueno, hai que con volver, motivo das letras, pois hai que volver a reeditarlo, a editalo. Uh-huh. Moi ben, pois entón vamos a, para que vostedes sepan, o Cantigueiro de Cotobade, todas esas cantigas, esas cancións antigas que se cantan de costumes. Sí, que foi recopilando. Que foi recopilando, que foi, hai que... Recopilou en Cotobade, porque para iso el naceu ali. Desa zona, que é moi interesante. E despois dous relatos, vamos decir, sí, unha é unha conferencia. Sí, son dous textos. Dous textos pequenos sí, pero que mortos, sí, tamén son moi astros, interesantes, sí. Se contan moitas cousas das nosas costumes. Pois non o perdan, Do Tempo dos Astros, Cantigueiro de Cotobade.